Diz que unha imaxe vale máis que 1000 palabras e iso é precisamente o que pretende o Concello de Sanxenxo co pintado destes viais na contorna da finca das Cunchas, que forman parte do proceso expropiatorio á familia Rocafort. A sentenza inclúe a zona verde de 1750 metros cadrados máis o espazo que corresponde aos viais, máis de 1200 metros cadrados. Como unha imaxe vale máis que 1000 palabras, decidimos desde o grupo do goberno visualizar aquí no espacio todo a realidade desta barbaridade que se lle está facendo ao Concello de Sanxenxo. Nós queremos que os veciños de Sanxenxo e tamén non de Sanxenxo, os ciudadanos de Galicia, de fora de Galicia, do resto de España que teñen aquí intereses, poidan visualizar a barbaridade que se está cometendo co Concello de Sanxenxo. Pola expropiación o Concello tivo que pagar 13 millóns de euros, unha cantidade que xa foi completamente abonada. O pasado 23 de outubro, o Concello de Sanxenxo pagou 13 millóns de euros. 13 millóns de euros. É verdade que moi lonxe dos 47 millóns de euros que pedía a familia Rocafort no ano 17. Estamos convencidos que este erro que se está cometendo ven por o urbanismo especulativo que había nos anos 70. Isto hoxe non sería posible. Agora o Executivo local buscaralle un uso social a este espazo. E agora estamos traballando para que este espacio se poida socialmente repercutir nun beneficio para todos os vecinos de Sanxenxo, para aquelas persoas que teñen intereses no noso Concello de Sanxenxo, porque hai xente, como saben ustedes, hai xente tamén que son de fora de Sanxenxo e teñen intereses en Sanxenxo. Estamos traballando na línea deso, de que socialmente podamos repercutir ese beneficio para todos os vecinos. Estamos traballando xa de fai uns meses neste asunto. En Engade Martín, ese uso social servirá para paliar os efectos dunha sentenza que insisten, acatan, pero non comparten.